benvidas a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día, Radio Intes. Hoxe conectamos convosco para presentarvos o que será o sétimo e último programa de radio dos que xa non son tan pequechos nenos e nenas de primeiro de primaria. Un programa de radio que, como xa sabedes, ao longo deste curso conseguiu convidar ás persoíñas máis sabias e máis entrañables das nosas vidas, os avós. Hoxe botamos a vista atrás e con moita emoción lembramos o paso por esta Radio Clementina de Xosefa, Manolo, Ricardo, Elvira, Josefa e Ernesto. Pero nesta ocasión, o noso derradeiro convidado terá o placer de compartir connosco a súa perspectiva do que foi, é ou será a nosa vila. Estade ben atentos e atentas, Radio Intes, pois hoxe contamos coa presenza de Nano, o avó co que falaremos sobre o devir de Caldas de Reis. Despedímonos deste maravilloso programa dos avós contan cun último Adiante, cativada. Día Clementines e Clementina no programa de radio de Os Avós Contan do mes de maio. Os nenos e nenas de primeiro entrevistaremos o noso derradeiro convidado. Pois sí, compañeira, tócanos ir rematando un programa co que aprendimos arreo, pero sobre todo co que o pasamos genial. E como broche final, hoxe teremos na nosa radio a un avó moi caldense, o avó do noso compañeiro Víctor. Hoxe visítanos Nano. Hola, Nano, benvido a nosa escola. Que tal está? Vamos tirando. Máis vello, pero... O seu neto contounos que sabía moitísimo de Caldas de Reis. Iso é verdade? Dende cando anda vostede pola vila? Eu anduve desde xoven hasta que me casei. Pero, bueno, convivo en Caldas continuamente. Teño aí familia, hermanos, teño de todo, hai de todo algo. E conozco Caldas, sí. Vaya, pois con vostede teremos a oportunidade de coñecer como evolucionou o noso concello. A primeira pregunta que queremos facerlle vai sobre a súa infancia. Cando vostede era pequecho, en que parque se xogaba e que xogos tiña? Xogabas nas aldeas, nos camiños, nos cuchos por aí. Xogábamos ás bolas, xogabas ao trompo, ainda apenas non sabíamos botar, xogos así, outras cousas, eran os xogos que había. Daquela non había moito. E de pequeno xa había vostede pasar
polas rúas caldenses peregrinos de todas as nacionalidades? No, daquel entonces, no, peregrinos no. Aí viñan forasteiros ás aguas, normalmente de Galicia. Pois falemos de historia. Tivo vostede a oportunidade de ver en pé a Torre de Doña Urraca? No, non sei, eso eu sei quen viveu, porque empecé aí na escola, un mestre que foi mestre meu, viveu ali, e acordo así a pasar para a finga, que había un puente da casa onde vivían a finga, que se pasaba por encima e pasaba o río por baixo, entonces aí había moita fruta, frutal, era o que había, o crostillos, eso non acordo. E sabería explicarnos que fixeron coa pedra desa torre? Sí, eu aí algo, pero non concretamente, creo que fora para a iglesia, para algo deso foi. Non sei se para a iglesia de Caldas ou algo. Eso quitaron, eso cando eu, no meu entendido, non conoce, porque xa ese señor, cando eu fui á escola con 9 anos, ou eu, bueno, xa antes, ese xa era o director das escolas, don José, e xa vivía nesa casa. Non sei se lle dou o Estado, ou se o comprou el, se o que foi, non sei. E por casualidade viu plantar as palmeiras que rodean a igrexa? Eso xa estaban, si eu, desde que eu fui moi novo á escola, porque fui xoven para ali, as que acordo a poñer son as que están contra abaixo, contra a calle que se entra para a iglesia. Esas sí foron postas, recordo eu poñelas, sí. E xa que estamos, quizás nos pode explicar que lles pasou? As palmeras? Sí, bueno, é que tuveran unha infección, ou algo deso, pero eu acordo sempre así, e limpiálas xa, e sempre foron igual, pasa que será como todos teñen defectos, non? De bichos ou do que sea. Non, cos respecto á arquitectura, como cambiaron as casas de Caldas, viu vostede construir o edificio máis alto da vila? Sí, o edificio da vila é o dali, que era o Café Vitoria, non? Eso foi reformado, encima do que había abaixo. Eso foi sempre, era de un tal Vitoriano Blanco Ramos, que viñan uns vagóns de fariña, e tiña en Caldas o almacén todo eso, ali alrededor daquilo. Mentres que estuve a sucursal de Caixa Vigo, a Caixa Municipal de Vigo, que se restaurouse a raíz deso. Foi cando que deron os pisos todos. Ao lado había contra arriba até a estrada, había un trozo de almacén que onde almacenaba fariñas, e depois ainda había máis frente a Narciso, outro almacén. Pero aí ao lado dese se uniron a casa, porque o café era máis pequeno. Agregaron, e eso aí foi onde obraron para arriba. Outra pregunta. Vostede presenciou algunhas desas famosas inundacións que saían na televisión? Como quedaba de afectada a vila? Sí, as inundacións. En Caldas ao vir un pouco de... estaba xa inundado toda. O que é a calle Real, a carretera a que vai para Pontevedra, na Ferrería, aí no baixada esta, aí onde se entra para a Ponte Quente, eso aí estaba a flote. Despois quedaba sucio, había que lavar todo, porque entraban nos baixos, nos almacéns,
porque en Caldas a Calle Real, casa sí, casa non, todos eran negocios. E había roupas, había moitas cousas. Comercio de calzado había 3 ou 4, había dous como se chaman, dúas ferreterías importantes, que era dos Frojáns e outra dos que eran de Vigo ou de Villa García, dos Nartallos, que era un familiar. Eso todo, eso quedaba inundado, había que sacar basura ali, cando eran gordas, había que sacar moito. Nano, para ir rematando esta conversa, dúas últimas preguntiñas. Unha, cales son as mellores cousas que temos en Caldas? E dúas, bota algo en falta co respecto ao pasado, porque nós estivemos a falar de que xa botamos moito en falta o fermoso parque de madeira que teñamos no xardín. Sí, o xardín estaba moi ben, hoxe está mal, non? Pero era unha cousa moi bonita. Aí facíanse as festas todas dos mes de agosto, e viñan bandas de música boas, viña de todo eso. Depois o chao da Fonte Quente, eso tamén é importante, porque viña xente de todo Galicia, aí a pasar as aguas, estaban, e non paraban nos hoteles, paraban nas casas dos veciños, daban unhas habitacións, era así o... Vaya boiño, dende logo moito aprendemos con vos. Sedes para nós un exemplo a seguir. E agardamos que che gustara a aventura de vir facendo radio, porque para min foi moi especial. Moitísimas grazas por acompañarnos no final do noso programa e a seguir gozando dos paseos pola nosa fermosa vila. Quérote! Bueno, pois un saludo, encantado de conocervos. Bueno, a ti xa te conocía, aos outros, a ustedes. É moi bonito estar, me gostou. A nosa alegría son os netos e os fillos, claro, todo. Na túa escola.